Galicia advirte de que vai ser a peor financiada por habitante co novo modelo proposto polo Goberno Central e pactado con Esquerra Republicana. A Xunta cualifica o de inaceptable e avanza que o rexeitará mañá no Consello de Política Fiscal e Financeira. En Irán aumenta a tensión nas protestas que sacoden o país. Trump cancela o diálogo co réxime dos ayatolás e dilles aos manifestantes que a axuda está en camiño. Estados Unidos ordenou un arancel do 25% a aqueles países que negocien con Irán. Frústrase unha pelexa entre varios ultras do Deportivo e radicais do Atlético. A quedada estaba programada ás portas do estadio de Riazor, onde a estas horas se xoga a Copa do Rei. As candidaturas para os premios Goya 2026 teñen acento galego. Sirat, de Oliver Laxe, acadou 11 candidaturas. Os 3 filmes participados pola CESAGA, Romería, con 6 nominacións, Rondallas e Decorados, cunha candidatura, tamén conseguiron coarse entre os aspirantes a facerse cun galardón. Boas noites. Galicia dirá mañá non á ministra de Facenda o novo modelo pactado polo Goberno Central con Esquerra. A Xunta advirte de que a proposta deixaría a Galicia como a comunidade con peor financiamento por habitante e ten clara cal é a súa postura no Consello de Política Fiscal e Financeira. A proposta é inaceptable para Galicia porque compromete e perxudica o financiamento da nosa sanidade, da nosa educación e das nosas políticas sociais. E pediremos que se presente un modelo no que todas as comunidades autónomas sexamos quen de ter un financiamento equitativo e suficiente, que calquera cidadán poida recibir servizos públicos de calidade independentemente da comunidade onde resida. Horas antes dese Consello de Política Fiscal, o Goberno confirmou que o presidente Pedro Sánchez se reuniu polo menos en 2 ocasións en segredo co líder de Esquerra, Oriol Junqueras, antes da cita oficial do pasado día 8, da que ven imaxes, para negociar o acordo do novo financiamento autonómico. As citas coñecéronse despois de que o propio Junqueras o confirmase, malia que o Goberno mantivo en segredo eses encontros, remarcando incluso que a do día 8 era a súa primeira cita desde o Prusés. Argumenta que se informan dos acordos, pero non do proceso para logralos. A marxe do debate político, seguen sumándose voces expertas que alertan dos prexuizos para Galicia da reforma do financiamento. O catedrático de Economía, Santiago Lago, calcula que a cantidade que reciba a nosa comunidade debería ser o dobre dos 500 millóns adicionais que propón o Goberno. O eses 587 terían que subir a 900 ou mesmo a 1.000 millóns. Pero os galegos gañamos moito menos que a media e moito menos que os que están ao noso redor, co cal quedaríamos en unha posición moi mala. Se mañán aprobamos esa reforma, pois Galicia quedaría en unha posición mala. 10 meses despois da última reunión entre Pedro Sánchez e Alberto Núñez Feijóo, o luns celebrarase un novo encontro. Unha xuntanza solicitada polo presidente do Goberno para tratar o envío de tropas a Ucraína. O Partido Popular advirte que quere afondar en toda a política exterior. O Goberno presume do papel internacional de Pedro Sánchez, de absoluto liderado día voceira. Muchos países miran a España en todos estos temas, con lo cual, ¿cómo no va el presidente a compartir información con los grupos políticos? A rolda de contactos abre Alberto Núñez Feijóo o próximo luns. Quere falar de toda a política exterior de España e non só dun eventual envío de tropas de paz españolas a Ucraína, como pretendía Sánchez. El PP no apoyará ninguna decisión en materia de defensa que se plantee de forma aislada. En todo caso, din os populares, terá que debaterse en detalle no Congreso dos Deputados. El Gobierno no está en condiciones de exigir apoyo ciego a nadie y, por supuesto, el PP no se lo garantizará. O propio socio de Goberno reclama o aval do Congreso. Sumar apoiaría o envío de cascos azuis a Ucraína ou Palestina, cunha condición. Siempre y cuando cuenten con el apoyo y el reconocimiento de las Naciones Unidas. Pero conseguir a autorización do Parlamento non vai ser doado. Para enviar tropas a Ucrania tendrán que contar con los votos de la derecha, porque nosotras pensamos que las Fuerzas Armadas no están para contribuir a ninguna guerra. O resto de socios habituais tampouco está disposto a darlle un cheque en branco e así lo comunicarán a Sánchez cando vayan a Moncloa. O Goberno confirma a liberación de 3 españois máis que permanecían presos en cárceres de Venezuela. Son un home e 2 mulleres, todos con dobre nacionalidade, que saíron onte de prisión. De momento, só unha das mulleres regresou a España. Con eles, son 8 os españois excarcerados dende a caída de Nicolás Maduro.
Donald Trump anima os iranianos a tomar as institucións e anuncia que a axuda dos Estados Unidos xa está en camiño. O presidente norteamericano cancelou as negociacións previstas cos representantes do réxime. Nas próximas horas reunirá o seu gabinete para decidir unha posible resposta militar. O que si ordenou nas últimas horas foi a imposición dun arancel do 25% a aqueles países que negocien con Irán. Un alto cargo de Teherán declarou baixo anonimato que as protestas das últimas semanas deixan xa máis de 2.000 mortos. De volta en Galicia, continúa a protesta de parte do agro polo acordo co Mercosur. En Lugo, os tractores van seguir onda a muralla de forma indefinida e os gandeiros din que mañá mobilizarán máis vehículos para subir a presión. Agricultores e gandeiros teñeno claro aquí e en toda Europa. A cruz do acordo co Mercosur leva neles. Unha competencia desleal enorme cos produtos que veñen do Mercosur. Entra con produtos que aquí non nos permiten producir desde xa fai moitos anos, con hormonas, con fitosanitarios que están prohibidos. Non creo que poda competir con isto. Na cara desta alianza comercial, sectores industriais que poderán abrir mercado alá. Sectores como el textil, sectores de la automoción, sectores metalmecánicos, son sectores, parte del sector agroalimentario pero transformador. Na industria alimentaria os ollos están postos sobre todo no Brasil, demandante de viño e de aceite. En este sentido, los países de Mercosur no tienen muy poca producción de aceites de oliva y nosotros ahí tenemos un nicho de mercado para aumentar nuestras exportaciones a Brasil con un amplio margen de mejora, ¿no? A afectación do acordo é desigual e a chave estará nos mecanismos que se activen para reequilibrar esas desigualdades. Defender esas cláusulas de salvagarda de que en calquera momento que os nosos produtos sufran unha baixada de prezos ou haxa calquera alteración, pois se poidan poñer en marcha e tomar as medidas oportunas. E xa na conta atrás para a asinatura do acordo seguen as movilizacións dos sectores máis sensibles para exixir esas garantías. O sector turístico ten boas perspectivas para este ano. Prevé consolidar o seu crecemento nun 2,4%, unha porcentaxe moi similar á do ano pasado. En 2025, o sector achegou á economía española máis de 218.000 millóns de euros, equivale ao 13% do PIB. Explican que foi un crecemento de calidade, con menos turistas, pero con máis ingresos. Tamén están contentos ca reducción dos aloxamentos ilegais, pero non ca implantación de taxas turísticas. Establecer restricciones, cargas fiscales que luego no van a ningún lado. Vemos que se está multiplicando. Hablamos de un virus de este tipo de medidas en Galicia, País Vasco, municipios como Mogán o Toledo. Ya hacemos un llamamiento a la posposición de estas medidas. Na busca dun turismo máis sostible, a Xunta anuncia axudas de ata 20.000 euros para a instalación de bares de praia eficientes e integrados na paisaxe. Ademais do apoio económico, ofrecerán 3 prototipos de establecementos saídos dun concurso de ideas promovido pola Xunta. Os interesados en acollerse a estas axudas poderán elixir entre estes 3 modelos: o que imita os secadoiros de peixe, un modular adaptable aos distintos areais e o inspirado nos furanchos e na carpintería de Ribeira. Recibirán ata 20.000 euros se fan unha adaptación integral e 10.000 no caso de obras para mellorar a accesibilidade ou facelos máis eficientes. Alfonso Rueda pon esta iniciativa como exemplo de que se pode compatibilizar a actividade económica na costa con respecto á paisaxe. Como todo o mundo pode comprobar, nos estamos tomando moi en serio esta competencia. Cando nos pedimos a competencia ao litoral era porque creíamos que desde aquí se podía xestionar mellor. E preservar o noso litoral, e os galegos somos os primeiros interesados, non quere decir non tocalo en absoluto. Hai que seguir vivindo do litoral e no litoral. En Galicia hai 900 praias con 400 bares autorizados que dende este ano poderán abrir de Semana Santa ata o 31 de outubro. Esta noite comezan as obras de mellora na pista do aeroporto de Santiago. De momento, os traballos realizaránse de noite, polo que o aeroporto continuará operativo. Patricia. Sí, nas obras levarase a cabo a renovación completa da pista do aeroporto. Isto significa sustituir o pavimento e tamén melloras nos sistemas de drenaxe, de guiado e de balizamento. As obras levaranse a cabo en 2 fases, unhas que comezan esta noite e que se farán pola noite, polo que o aeroporto continuará operativo. Chegarán ata o 23 de abril. A partir dese día do 23 de abril, as obras serán polo día, o que obrigará a pechar por completo durante 35 días este aeroporto. Estará sen ningún
ningún voo ata o 27 de maio. Durante ese período de 35 días, as compañías operarán os seus voos desde aeroportos alternativos. Precisamente o aeroporto de Santiago foi o único que pechou 2025 cun descenso de pasaxeiros e de rutas. A Lavacolla perdeu medio millón de viaxeiros, segundo datos de AENA, e operou 2.000 voos menos con respecto a 2024. Foi o único dos tres aeroportos galegos con cifras negativas, porque tanto Alvedro na Coruña como Peinador en Vigo pecharon 2025 con cifras a alza. En total foron 5,5 millóns de pasaxeiros os que utilizaron os tres aeroportos galegos durante o ano pasado. 3 millóns desde Santiago, 1.300.000 desde A Coruña e 1.100.000 fixérono desde Vigo. Identificados ultras do Deportivo da Coruña logo de quedar para pelexar con radicais do Atlético de Madrid nas horas previas do partido de Copa do Rei en Riazor, que se disputa desde hai 11 minutos e malia as importantes medidas de seguridade e de que o partido estaba declarado como alto risco pola Comisión Nacional Antiviolencia. Estamos nos arredores de Riazor, onde se produciu a quedada. Xoel, que máis sabemos? Pois o que sabemos, Pablo, polo momento é que a Policía Nacional tivo constancia, cando menos durante esta tarde, nesta previa deste partido, de 3 conatos de enfrontamentos entre distintos afeccionados, enfrontamentos con patadas, con golpes e con empurróns que levaron á identificación deses seguidores. Tamén soubemos que as forzas da orde recibiron información dunha posible quedada entre membros das dúas afeccións, quedada que finalmente non se tería producido, xa que a chegada dos axentes ao lugar ali só había seguidores do conxunto local. Un encontro, lembremos o de hoxe, que está considerado como partido de alto risco pola tensión existente entre as dúas afeccións. Moitos teñen aínda presente o falecemento hai xa 11 anos de Jimmy, seguidor do Club Deportivo da Coruña, que foi asasinado ao seren arroxado ao río Manzanares por membros de Frente Atlético. A marxe das polémicas no puramente deportivo, polo momento, a ceros en Riazor. Este partido entre o Depor e o Atlético foi un dos factores que fixo que hoxe fose unha xornada de tráfico insufrible na cidade da Coruña. Esta tarde colapsáronse os accesos á cidade provocando enormes retencións. Unhas retencións que tamén se provocaron pola mañá, se produciron pola mañá cas protestas dos taxistas contra os VTC, ca folga do transporte por autobús na provincia e polo corte por obras do acceso desde Alfonso Molina á avenida de San Cristóbal. Seguimos na Coruña, onde se investiga un gromo de gastroenterite que lles afecta a medio cento de alumnos do Instituto de Elviña. Intentan aclarar se a orixe pode estar nunha intoxicación alimentaria. O centro non ten comedor, pero sí cafetería. Os alumnos afectados pertencen a distintos cursos. Ningún deles requeriu hospitalización. En Oleiros atoparon un veciño morto no seu piso, pero o forense négase a levantar o cadáver polo estado da vivenda. Trátase dun home de avanzada idade a quen os veciños había tempo que non vían. As primeiras investigacións apuntan a unha morte por causas naturais. O piso quedou precintado co corpo no seu interior, posto que o home padecía síndrome de Dióxene e o lixo acumulado impedía o levantamento do cadáver en condicións de seguridade. E así estamos, resumiendo. No sé qué hora es, 8:30 de la tarde, con el señor Javier en casa, precintado la vivienda y con un olor insoportable para los vecinos y todo sin arreglar. Como veciña, que me parece totalmente insalubre tanto o olor que temos aquí como poder ter toda a noite un cadáver aí, sabendo que hai cadáver. 9:13 minutos, imos cunha información de última hora. A policía detivo 5 persoas tras atopar 200 kilos de cocaína nun colector do Porto de Vigo. O buque atracou nas últimas horas e procedía de Suramérica. Os detidos serían de nacionalidade albanesa, segundo os datos dos que dispoñemos neste momento. Seguimos falando precisamente de narcotráfico, porque caeu parte da rede que suministraba heroína aos grandes supermercados da droga de Narón. 4 dos detidos xa ingresaron en prisión, pero non se descartan novas detencións. De feito, onte mesmo houbo outro rexistro relacionado con esta mesma operación. O forte da operación desenvolveuse neste edificio da rúa Xaquín Bruqueta, o suposto refuxio da droga, antes de repartila polos asentamentos que rodean Narón, entre eles o de Freixeiro. Había 24 homes aí preparados, armados e eso. Era noite aínda, non esperaba nada. Eso non...
non se sabía nada, claro. Ves a todos los geos, aduanas, agencia tributaria, Guardia Civil, Policía Nacional, y como una película, pero como una película del FBI, tal cual. Dai saiu esposado unha veciña, unha nai de familia que antes fora empresaria con negocios de hostelería. Os axentes registraron varias propiedades súas, pero tamén o baixo dun irmán que está pegado ao edificio. Se hagan muchas cajas, muchas bolsas. Hasta donde vimos los vecinos, la jueza estuvo practicando el registro delante de la detenida, por eso supongo que tardaron en llevársela. Registraron su coche, creo, registraron los garajes y registraron toda la casa. 4 dos 5 detidos xa ingresaron en prisión, todo apunta a que son familia. Nos rexistros incautáronse duns 20 kilos de heroína, haxís, 300.000 euros en metálico e 2 coches roubados. Un deles podería ser un Seat León de alta gama que nunca moveran do garaxe. Golpe forte ao tráfico miúdo nunha zona crítica nunha operación que segue aberta. Onte mesmo houve outro rexistro fora da zona de Ferrol, pero relacionado con esta mesma rede que tería detrás un dos clans máis coñecidos do narcotráfico de Galicia. Unha muller tivo que ser liberada despois de sufrir hoxe un accidente na localidade de Baredo, en Baiona. O vehículo circulaba en dirección Oia cando saiu da vía pola marxa esquerda e emborcou na cuneta. A condutora, de 56 anos e veciña do Rosal, quedou atrapada no interior do coche e unha vez liberada polos bombeiros foi evacuada ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Ao lugar dos feitos tamén acudiron efectivos da Policía Local de Baiona, do GES do Valmiñor e da Garda Civil de Tráfico. Desarticulada en Vigo unha trama de explotación laboral a través dunha aplicación de citas. As vítimas vivían en almacéns e traballaban en condicións laborais abusivas, con xornadas de ata 16 horas diarias por 600 euros mensuais, segundo informou a Policía Nacional da Comisaría de Vigo. Ademais do home que dirixía os negocios, tamén están investigados os familiares directos como a súa exmuller e o seu fillo. Dúas mulleres aseguran que sufriron agresións por parte de Julio Iglesias cando traballaban pro cantante. Trataríase, ao parecer, dunha empregada do fogar e dunha fisioterapeuta. Un xornal digital español recolle hoxe os testemuños das dúas mulleres que relatan tocamentos inapropiados e humillacións no ámbito laboral. Supostamente puideron ocorrer no ano 2021. A Fiscalía da Audiencia Nacional investiga a denuncia presentada por estas dúas mulleres. O rei Filipe VI viaxou este martes a París para visitar a exposición dedicada ao seu antepasado Luís de Francia, coñecido como o Gran Delfín, no Palacio de Versalles. A visita ten un marcado carácter simbólico e histórico, xa que supón o regreso oficial dun rei español ao Palacio Real francés tras 121 anos, desde Alfonso XIII en 1905. O rei estivo acompañado polo presidente da República, Emmanuel Macron, que ofreceu para el un xantar no Elíseo. O Papa ten raíces galegas. Os rexistros da Catedral de Tui acreditan que os antepasados de León XIV eran dun aldea do Porriño. Nesta parroquia de San Salvador de Torneiros están as raíces do Papa. Hai que remontarse ao século XVI para atopar os primeiros asentamentos bautismais dos seus antepasados. No folio 17 topamos asentado, registrado, o bautismo de Benito Bastos Lorenzo, que ven sendo un ancestro, un antepasado da nai do Papa. Benito Bastos emigrou a Habana onde casou e ese rexistro menciónase na biografía do Papa como parte das súas raíces e foi o dato do que tirou o arquiveiro da Catedral de Tui para empezar unha investigación. Empezou polos libros bautismais máis antigos que conserva o Arquivo Histórico da Catedral. Collín o primeiro libro de Torneiros que comeza en 1609 e empezamos a buscar e aí aparece. Aí aparece un tal Benito, fillo de Benito de Bastos e María Lorenzo. Ya tiñamos o principio. É o quinto trastatarabo do Papa que emigrou a Cuba. Foron dos primeiros. Ali despois unha epidemia e tal, e tiveron que marcharse dali, moitos deles morreron ali, outros tiveron que marchar a Estados Unidos, a México, e por iso, claro, efectivamente, estes marcharon a Estados Unidos e dai procede a nai do Papa. Agora buscan se queda algún descendente vivo en Galicia. Neste par do Porriño topamos un Bastos que faixa as súas propias elucubracións. Tendría que ser que la tatarabuela mía pueda ser la prima de su madre, por hacer cábalas de edades y demás.
Sirat, a película do galego Oliver Laxe, competirá por 11 premios Goya. É o segundo filme con máis candidaturas despois de Los Domingos, que aspira a 13 galardóns. Entre outras categorías, Sirat podería gañar as de mellor película e mellor dirección. Ademais, dous galegos, Miriam Gallego e Tamar Novas, poderían levar o Goya a mellor actriz e actor do elenco polo seu traballo, respectivamente, en Romería e en Rondallas. Por último, Decorado, do galego Alberto Vázquez, competirá polo premio a mellor película de animación. Os Goya entregaránse o vindeiro 28 de febreiro. 3 meses despois da entrada do seu primeiro usuario, a residencia de maiores Eiriña, en Pontevedra, funciona xa a pleno rendemento. A conselleira de Política Social e Igualdade visitou o centro residencial público, financiado e construído pola Fundación Amancio Ortega e que conta con capacidade para 120 usuarios. Fabiola García tivo a oportunidade de saudar os residentes. Destacou a calidade das instalacións e a importancia dos 100 postos de traballo que supuxo a súa posta en funcionamento. Cando vai frío é un dos pratos que mellor acae. Ca carne que leva podese estudar a anatomía do porco porque leva case de todo. Acostuma acompañarse de garabanzos e verdura de tempada. Seguro que xa o saben, estamos a falar do cocido. Coámonos na cociña dun mesón en Lugo. O noso cocido é máis ben de porco. Leva lacón, cachola, soá, chorizos, garbanzos, pataca, verdura. Solemos poñer das dúas verduras. Repolo e naviza. O cocido é o prato estrela durante o inverno. É apetecible. Co frío queda todo moi ben. Sobre neste tempo que fai frío e tal sempre apetece. Me gustan los garbanzos, me gusta la carne, el chorizo, todo lo que le echan. Dá moita vitamina, se tes que traballar, pois vas con moitas máis forzas, con moitas máis ganas. Hai que aproveitar porque cada parte do porco pois ten o seu sabor distinto, entonces pois é un plato típico pois para comer en compañía da familia ou dos amigos. En moitos establecementos xa hai lista de agarda. Aquí figura na carta desde outubro e ata maio. Os fogóns préndense ás 9 porque facer o cocido leva o seu tempo. Primeiro cocemos a carne e os garbanzos. Eso leva moito tempo, 4 ou 5 horas. E logo, unha vez que está cocida a carne, botamos a verdura. A verdura nada, en media hora, 3/4 de hora, pois cócese. E a pataca o mismo. Un prato que cada inverno senta a moitos en torno á mesa. Comeza a época do grelo, un dos produtos máis arraigados na nosa gastronomía de inverno. O frío e a chuvia favoreceron o seu cultivo e os produtores din que se trata dunha das mellores campañas dos últimos anos. Toma o entroido e con el chega o tempo do cocido con grelos, a verdura máis emblemática do inverno galego. Nesta explotación de Boqueixón van polo segundo ciclo de produción, nunha campaña que se augura boa en calidade e cantidade. Está sendo unha campaña bastante boa, porque a pesar de que sí que se nota os cambios de tempo, é unha campaña que está facendo frío, algo de agua, non están vindo moitos días de sol, entonces o grelo sí que o está agradecendo o ter a agua. Na froiteiría, a manchea de grelos que leva ao redor dun quilo custa 4 euros, pero nun futuro próximo pode converterse nun produto de luxo ou non existir remuda xeracional. Están deixando de traballar esas señoras maiores que as que antiguamente traballaban co grelo, cada vez hai menos. A xente nova non se mete no traballo do grelo porque é un traballo duro, de moitas horas, co lombo baixado, apañando, despois a manchear. Por eso dai que o precio cada vez sea máis alto. Son múltiples as variedades de grelo en Galicia, pero na horta de Rodiño cultivan unha específica da contorna, o grelo de Boqueixón. Seleccionan a semente para lograr un sabor que marca realmente a diferenza. Hoxe falamos do primeiro ser humano crioxenizado e non é Walt Disney. Está moi estendida a lenda urbana de que así foi, pero Disney foi cremado 2 días despois de morrer. O primeiro home conxelado para tentar revivilo no futuro foi James Bedford. Morreu de cancro e aceptou ser conxelado nun tanque á espera de que avances da ciencia posteriores atoparan unha cura e tamén o xeito de sacalo do estado de hibernación. Todo isto ocorreu en xaneiro de hai 58 anos. Hai que dicir que o del non ten arranxo porque fixeron varias trapalladas que agora sabemos que fan irrecuperable o seu corpo. Pero Bedford segue conxelado, é unha especie de símbolo desta técnica que aínda hoxe, tanto tempo despois, non logrou resultados. Nestas case 6 décadas, alrededor de 300 persoas entregáronse a esta idea. Por se pensan facelo, que saiban que só é legal en Estados Unidos e Rusia
que non ten garantías científicas de ningún tipo e que sae por un mínimo de 200.000 euros, cifras que deixan aún conxelado. Ata mañá.